Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Hoxe teño a enorme satisfacción de poñer voz a un delicioso poema dun gran amigo, co que me honra compartir espazo no grupo cultural Nós, a xente do redor. Trátase do gran poeta Santos Martín López, que ademais de saber traballar con gran mestría as palabras, consegue dar un toque humorístico tan característico ao seu traballo. Hoxe leereivos o poema Cando a vida é dura, que Santos regálanos no número 15 da nosa revista. Grazas, amigo. Cando a vida é dura. Aquel que chega á vida onde hai poucos recursos ten que medir os usos para encher ben a barriga. Hai que ser prudente en todo e traballar con paciencia, porque ten pouca ciencia o decir eu xa non podo. Despois chegan os desgustos, falta comida na casa, así pasa o que pasa, non gañamos para sustos. Embellece con presteza ao que lle afogan as penas, porque o vivir os problemas volve tola a cabeza. Coa vida consumida, nin ves, nin oes, nin entendes. O que compras e o que vendes. Todo o faz en medida. Cando chegue o triste día que che esqueza respirar, cantos quererán escoitar teus rogos de despedida. Sobre a laxa puída da túa fría sepultura contará a voz do cura o resumo da túa vida. Sempre fose boa xente, ese corpo xa sen alma soubo conservar a calma como cristián creente. Noutro lugar do duelo, con guión diferente, alguén contará a xente apenado e sin consolo. Aquí rematou a súa vida un parias triste e pobre que viviu unha vida nobre para gañar a comida. Gracias, Santos.